Facer unha lancha de xunco. Para iso fainos falta un xunco, unhas espiñas de acacia brava, silveira, roseira, espiño ou algo similar, e unha folla de loureiro ou outra de similar tamaño. Para empezar, collemos o xunco a unos 6 centímetros da parte que está hacia a terra, doblámoslo en ángulo recto e a unos 6 centímetros máis ou menos tamén de distancia volvemos a doblalo neste sentido. Dámoslle a volta por detrás da primeira doblez e seguimos dándolle voltas ao revés, pouquiño a pouco e procurando apretarlo ben para que non se desfaga. Seguimos dando voltas así pouco a pouco. Cando estemos cerca do final, collemos unha espiña e clavámola pa que quede ben suxeto. Vamos dando voltas e clavámoslle outra espiña. Seguimos dando volta, quitámoslle un pouco a puntiña e fixámolo con outra espiña. E agora, se temos duda de que non quedara bastante suxeto, volvemos a clavarlle outra espiña. Só nos queda poñerlle o mastro, a vela. Collemos a vela e con a uña facémoslle unos pequenos cortes. Metemos o pau por os buratos e estaría a lancha feita. Botaríamola na auga e bon viaxe.